Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas corresponde a un compañeiro do noso grupo cultural Nós, a xente do redor, que levou o noso espírito alén dos mares. Xosé Arsenio Casmartiño Novoa xa hai uns anos emigrou a Colombia, como fan moitos ciudadanos dali vindo ás nosas terras, nun intercambio cultural sempre enriquecedor. Xosé Arsenio é un escritor e poeta que xa nos ten sorprendido cos seus excelentes traballos en algún número da nosa revista. Neste caso, no número 20, Arsenio regálanos un sentido poema ao que tentarei poñer voz co título Moribundo. Nunha tétrica habitación de hospital, nunha fría cama, atópase un home postrado. Perdidas as esperanzas de sandar de seu mal. Adormecido, triste, pensativo e resignado, fai moitos días que ninguén o vai ver. Nin os seus familiares, nin os seus achegados. Con moita tristura pregúntase como pode ser. Ata os chamados amigos téñeno abandonado. Con altibaixos na súa enfermidade, pasa moitas noites en velas sen dormir. Pensa en silencio no que estará por vir, rogándolle a Deus que del teña piedade. Nos poucos momentos que ten de lucidez, pensa en amigos antigos e ata sente prazer. Tivo un soño no que o visitaba un deles. Ao despertar, volver a velo era o que desexaba. Con moita dificultade e con moita ansiedade, escribiulle unha carta para facerlle achegar. Ele é un antigo amigo dos anos de mocidade. Tivo moitos atrancos para a carta redactar. Querido amigo, a ti que tanto me quixeches, a pesares de que hai anos que non nos vemos, nunca ao longo da vida te puiden esquecer. Quero pedirche un favor que agardo me poidas facer. Que me veñas a ver a este bello hospital, no que me atopo postrado loitando contra este mal. Todos me esqueceron, ninguén me ven visitar. Teño a esperanza de que ao verte eu poida mellorar. Da noite para a mañán a súa saúde empeorou. Cos coidados de médicos e enfermeiras, a pesares dos intentos, nada conseguiu mellorar. Na súa agonía, estas palabras poido pronunciar: todo está escuro, hai unha luz ao final, xa vou a reunirme alá cos meus pais. Aquí o meu corpo xa non dá para máis. Agora todo é silencio, todo é calma, todo é paz. Ao día seguinte chegou o seu amigo ao hospital. Apresurado e ansioso, con dificultade para respirar, subiu de dous en dous os chanzos das escaleiras. En canto chegou á habitación, atopou a cama baleira. Grazas, Xosé Arsenio, apertas.